cola e que portaban de anos o maldito número de 3 veces 10, camiñaban a bon paso un sobre unha mula blanca, gorda de profundas ancas, e outro encima dos seus pés, que non parecían asañarse das pasadas lixeiras que lle facía dar o seu domo. O de a pé corría tanto como o de a cabalo, que vendo o sudor que lle corría ao seu compañeiro pola frente e as puntas dos cabelos, díxolle: E ti, Lourenzo, por que non mercas un porco un cometoxos que te leve e te traia por estes camiños de Dios? Cometoxos? Va, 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 anda, é que os monten aqueles pa quen se fixeron, que non é Lourenzo. Cabalo grande anda ou non anda, e xa que grande non o podo ter, sin el me quedo e sírvanme dos meus pés, que nin beben, nin comen, nin lle fan menester arreos. Verdade é que o teu modo de camiñar é máis barato ca ningún, negro de min, que ahora teño que pagar por tanto solo porque vou en besta e non como a ti, nestes pés que Dios me deu. Lourenzo, debías casarte, que ao fin o tempo vai andando, os anos corren e o prove dun home faise vello e cóbrese de pelos brancos antes de que poida ter manta na cama e aforrarse unha ocasión. E isto, Lourenzo, non se fai sen muller que teña manda a casa e garde o diñeiro que un gaña. Va, pois sol, ven selando. O vento, esas sonche faladurías. O derradeiro, pa que os homes naceron se non é para xuntarse cas mulleres, fillo da tua nai? Sei que te constipaches no serán. Malo de ti. Léveme Dios se non é certo, e tanto non tuxira se ora viñeras coa ranchaferna encima dun farroupeiro. Constipado eu? Non estive na miña vida e penso que ahora tampouco, eh. Pero, sempre que se me fala de casar dáme unha tos que sei que ese non é boa señal, non cho parece xa? O que me parece é que é rabudo como as uvas do cacho, e iso venche de nacenza, que non polo ben que te estimo deixo de conocer que eres atravesado como os cangrexos. Nin poido adiviñar por que falas mal das mulleres, que tan ben te queren e que te arrolan nas fiadas e nas festas como fillo do rei, e sabendo que tua nai foi muller, e que se tua nai non fora, ti non viñeras ao mundo como cada un de tantos. Nin moito se perderá o que nunca cá chegara, va. Que mellor que sudando polos camiños para gañar o pan da boca, é mellor que rexirar nas festas e non nas festas, con meniñas que caras se venden e non valen un chavo. Engañando as horas, estaría aló na mente de Dios. Diantre de home, que mesmo ás veces penso se eres daqueles que saúdan ao crego só porque non digan. E pois, ti és dono de dicir canto queiras, pero eu tamén che digo que me fai falta un acheguiño e que me vou casar antes da festa. Así que hoxe son. E permita el señor que non sudes moito xa, por aí mesmo, que entonces sí que aínda toxirás máis que eu cando me falan de casar, e advírtoche que teñas tino de non matar carneiros na festa, que mal comeza para un casado. Por eso dos cornos retortos que se guindan ao pé da porta, bueno, un mal tira po outro, Dios nos libre. E ti queres saber que me van parecendo contos de vella eso que se fala de cornos e de maldade das mulleres? Mais eu por min che aseguro que non atopei nunca unha muller solteira que non se fixese moi rogada, nin casada que o seu home comigo casase. É que iso vai no axeitarse, e ti sei que non acertache xa. O demais, como un home queira, non queda catro aspalleiro. Eu cho digo, non hai neste mundo máis muller boa para os homes que aquela que os pariu. E así, arrenga delas como a do demo xa, que a muller demo é, según di un santo desos, e o demo hasta a cruz lle fai os cornos de lonxe. Volta aos cornos. É tan sabido que se tanto mal che fai as meanas, é porque xa che dá sombra do tellado da casa a tua muller, eh. Sei que me queres aquel outrare. Pouco a pouco, Lourenzo, que non debes falar así de quen non coñeces, nin todas as mulleres han de ter o ollo alegre, que por moitas que eu sei, quen se puidera poñer, non unha, senón 100 vidas. O dito dito queda, cando eu falo é con conciencia. Ah, ladrón da honra allea, léveche o demo se eu quixera que cuspiras no meu, que o pensamento de que quizás terei que manter muller para un rabudo como a ti, faime pór os cabelos dereitos e o entendemento pensativo. Vaia, dime que aínda viches mulleres boas e que non todas saben poñer a un home honrado os cornos na testa. Todas, xa, todas. E pro xans aínda máis, que me parece que o nome se presta. Con delicado de min, que sei que é certo, pero meu pai e miña nai casáronse e eu me quero casar, que o mesmo se me van os ollos cando vexo anoitecido un matrimonio que fala paseniño, sentado á porta da eira, mentras corren os nenos á luz do luar, por embaixo da figueira. Uai, uai, isto de faladurías, paseniño que paseniño. Tamén se dan beliscos e rabuñadas, e paseniño se fan as figas. En verdade, ademais non me vai parecendo casorio, pero moito me temo que a afición non me faga prevaricar. Mais sempre que me case, casareime cunha do meu tempo, cheiña de carne, con xuicio e facendosa, que poida que neso non haxa tanto mal. Que me dis? Quen está con? Ah, vale. Se non parece moi por amor. xa, que ora estache facendo as cóxegas co casuelo. Só ten entendido que non hai volta senón que Dios o mande, que tratándose de pelo da franqueza das mulleres, todas deitan como as cestas e can como se non tivesen pés. Así falando Xan e Lourenzo iban chegando á cerca do lugar. E como xa de lonxe empezasen a sentir berros e choros, despois dun alto, por saber calo pasaba, viron que era un enterro. E a un rapaz que viña polo camiño preguntáronlle polo morto, e respondeulles que era un home cunha muller e unha moza quedaba viúva e sen fillos que nunca tivera, e que o morto non era nativo daquela aldea, só que tiña noutras aldeas. Foise o rapaz e Lourenzo, chegándose a Xan, díxolle entón: E ti que, Xan, que che faga ver o que son as mulleres, que é boa ocasión. E pois como? Facendo que esa viuda, que non sei quen é nin min na miña vida, me den esta mesma noite palabra de casamento para que ao vaso. E pois ben, tolo, vamos apostar. E si ganas, perdo a miña mula branca que herdei do meu pai logo fará un ano. Pero se ti perdes, tes que mercar un farroupeiro e non volver falar mal das mulleres. Apostado. Báxate da mula e faite o que eu che mando. Ao mesmo tempo que eles iban chegando ao campo santo, iña chegando tamén o enterro, rompendo a marcha do estandarte negro e almoxeirado da cor amarilla, o crego e as mulleres que lle facían a fe. Ai, Antón, Antón, Antón meu tío que sempre me dicías: "Adiós, Mariquiña", cando me topabas no camiño. Adiós, Antón, xa non te verei máis. E onde estás, Antón, que xa non me falas? Antón, máis bocadiños. Que che fixeron as miñas mans uns cantóns de lenzo crúo e non os puxeches, Antón? Quen ha de pór agora a túa chaqueta nova e os teus calzóns, Antón? Ai, meu tío, meu tío. Ai, meu tío, bonito como unha prata e rosiño como un ouro. Que cedo che vai comer a terra as túas carniñas de manteiga. E ti vaste, meu tío, ti vaste. E quen será agora o meu acheguiño? E quen me dirá como me dicías ti, meu ben? Come, Margaridiña, come pra engordar, que o teu é meu. Margaridiña, e se ti coxeas, tamén a min me parece que estou coxo. Adiós, meu tío, que xa nunca máis dormiremos xuntiños nun leito. Quen me dará a ir contigo na tomba, Antón, meu tío? Co fin contigo, miña xoiña, entérrase no meu corazón. Ai, meu tío, ai, meu tío, por haber sido mortiño nesa tomba. Non que eu aquí viñera por non te topar vivo. E non é polo testamento que fixeches en favor meu deixándome por arriba, eh? Que sempre te quixen como a un pai. E eso que me habías de chamar por despedirte de min, e que te hei de ver xa morto, parte máis forte do meu corazón. Ai, meu tío, que mesmo morro ca pena. E logo ti, como te chamas, meu fillo? Eu chamo Mandruco e son sobriño de meu tío, que me deixou por herdeira e me mandou chamar e por unha carta para se despedir de min antes de morrer. E ti, de onde és? Eu son da terra do meu tío. E logo o teu tío de onde era? A miña terra, de onde vas? Lourenzo, conseguindo co pranto, foise achegando á viudiña, e ela mirouna con moi bos ollos e, acabado o enterro, díxolle que tiña ir con ela á súa casa, que non era xusto parase noutro o sobriño do seu home, e que así chorarían xuntos á súa desgracia. Desgracia moita. Ai, meu tío! Pero consoládeme, que porque el me deixou, conto facerlle dicir moitas misas, para que el descanse e poidamos ter nós maior consolo acá na terra. Ao fin, miña tía, Dios mándanos ter paciencia cos traballos e si queiras que non queiras, como dixo o outro, a cadella cae outro dos corpos mortos e que hai que facer? Nós tamén temos fillos, que así é o mundo. Así falando e chorando, tornaron camiño da casa da viúva, e xa comezou a enxergare e pasoulle así por as ganas unhas tristes escalofríos, pensando en que se podía perder a súa mula branca, a que, a ver o toro e tralas do negriño, que non lle deixaban de correr a frío pola cara á fuxida, volveu a ter confianza en Dios e nas mulleres, a quen tamén quería. E vós, miña tía, tedes un sitiño para meter esta mula ao meu criado, que un outro de tanto camiñar veñen cansados. Dencho que a miudiño os consolos matou, pero disto a casare aínda hai la mano. E con esta esperanza púxose a comer, e mentras Fías o viño estaban aló enriba no sobrado, falando de Recio e do home. De esa maneira pasouse o día e chegou a noite, e quedaron solos na casa a viúva, Lourenzo e Xan. E, non sin pena, veu como a viudiña de Lourenzo foron criando entre as bágoas uns bocados de porco e de vaca que puñan medo aos cristianos e uns xarros de viño que foran capaces de dar ánimos ao peito máis angustiado. Ao fin trataron de se ir deitar, e Xan puxéronse os cabelos dereitos cando veu que en toda a casa non había máis que a cama do matrimonio, e que a viudiña tanto protestigou para que Lourenzo se deitase nela que aquel tivo cobertizo. Xan viu desde o faiado, onde lle botaron unhas pallas, como a viudiña matou o cabril e todo quedou ás escuras. Sei que quedarás comigo, miña muliña blanca, e a é que te vin perdida. Ao fin as mulleres foron feitas de unha nosa costilla e algo han ter de bo. Sálvame, viudiña, sálvame deste apreto, que aínda serei capaz de me casar contigo. Así pasou unha hora longa, en que Xan, contento, xa iba a dormir, descoidado, cando de pronto oíu primeiro un suspiro e despois outro. Casi aquellos suspiros fosen de alma do outro mundo. Estremeceuse Xan e ergueuse por escoitar mellor. Ai, meu tío, meu tío, que frío estou neste taboado, pero máis frío estás ti, meu tío, nesa terriña que te vai comer. Ai, meu tío, canto me acordo de ti que estou no quente e ti no campo santo nun leño eterno onde xa non tes compañía. Ai, Antonciño, que será de ti naquel burato, meu queridiño? Cando eu que estou baixo cuberto, que frío fai, temblo como si tuvese a perlesía. Miña tía. E sei que non dormes, meu sobriño. E sei que vós tampouco, que vos sento temblar como a vara verde. Como queres ti que durma acordándome nesta noite de xiada do teu tío, que ora dorme no camposanto, frío como a neve, cando si el vivira dormiríamos ambos quentiños nese leito donde ti estás? E non poderíades vós poñer un sequión ladiño que fora envolta no mantelo e aínda máis o vento non che dá como agora, xa que non queres que vaia dormir ao chan, que ben pode darvos un frato co dor e co frío. É pecado, miña tía, tentar contra a saúde. Deixa, meu fillo, deixa, que anque penso que mal non houbera en que eu me deitase ao lado dun sobriño como a ti, envolta no mantelo e por riba da roupa, estante como estou hoxe temblando, quero ir a facendo, que moitas destas noites han de vir pra min no mundo. E pois, miña tía, aquí prante dous pecadores e sin querer só máis que a Dios, vouvos a dicir é que eu sei dun home rico e de sangue do voso difuntiño que se vós quixérades, tomaríamos por muller. Cala, sobriño, e non me fales de outro home, que aínda pareix que o que tiven está vivo. Deixa, miña tía, que así non perderedes nin casa, nin leito, nin facenda, que é moito perder dunha vez, sin contar co meu tío, que lle dicir moitas cousas, como días ten o home, para que descanse, non seña chamar na función de inverno. Así el estará aló ben, e vós aquí, e se el vivira. Non outra cousa vos aconsellara, senón que tomaras outra vez home da súa sangue, a quen lle deixou que o que el vos comeche xunto que a súa vida. E sei que tes razón, meu sobriño, pero si este era o teu pensamento, Antón, meu tío, por que non mo dixeche antes de morrer? Que entonces eu o fixera anque fora contra a voluntade, solo por te servir, eh? Pola miña conta, miña tía, que si meu tío nada vos dixo, foi porque se lle esqueceu o conto das aguanías e o de morrer, e non vos extrañe, a calquera lle pasa o que está. Tes razón, tes. A morte é moi negra e naquela hora todo se esquece. Ai, meu tío, que non fixera eu por che dar gusto? Que frío fai. Vinde pra aquí, que, se non vos asañar, direivos que eu son o que vos quere por muller. Ti que me dis, home? Pero a ver que o adiviñei logo, que solo un sobriño do meu tío lle quixera cumprir así a voluntade. Pero ese tiña que ser de aquí ao mes, que despois teño que ir a Caes en busca de outra herencia, e quixera que antes quedasdes outra vez ao do que foi voso. O que ha de ser, sea logo, que ao fin meu tío ha de estar deseante de todo. Ai, meu tío, que sobriño che deu Dios, que mesmo de oílo paréceme que te estou oindo. Pero, meu fillo, é aínda moi cedo, e anque ti máis eu nos volvéramos a casar ca intención de lle facer honra e recordar o difunto, o mundo murmura e... Va,. Deixamos do mundo. Casaremos en secreto e nadie o saberá, home. E pois ben, meu sobriño, é solo porque es da sangre do meu tío, e xa que me dis que se ha de alegrar na tomba de vernos xuntos, co demais, ai, Dios me valha, eu queríalle moito ao meu tío, como ía. Vinde pronto a min envolta no mantelo, que non é pecado, xa que ha de ser miña muller. Pero aínda non a son, meniño, e teño remorsos. Que prato me dá pola cabeza e polo corazón. Miña tía, vide de deixarvos de atentar contra a saúde, que se al pecases, antes de casarte vamos que confesar. Irei logo, irei, que necesito un pouco de calor. Entonces sintíronse pasadas, cruxiron as pallas e a viúda exclamou con moito dúo. Ai, miña Virxe do Carme, que axiña te ofendo. Ai, miña muliña branca, que axiña te perdo. Meu amo, a casa arde. Que vai arder, home, que vai arder? Eso é rescoldo. Pois rescoldo ou lúa, se agora non vindes, marcho coa mula. E Lourenzo, saltando dun golpe ao chan, dixo: Agarda logo, espérame, miña tía, que logo vou. E hai 100 anos que foi isto, e aínda hoxe espera a viúda polo sobriño do seu tío. Fin.